Tal día como hoxe, o 29 de abril de 1991, esta casa, a Galega, emitiu o primeiro informativo en lingua de signos. Era un adianto pequeno, de media dúcia de noticias. Pero nestes 25 anos seguíronse eliminando barreiras e hoxe a comunidade de persoas xordas pode ver cada día este informativo completo na súa linguaxe. Cada salto foi un reto para todos, pero especialmente para os intérpretes. Señoras e señores, saúdos de novo. Os espectadores dos primeiros informativos da Televisión de Galicia para persoas xordas lembrarán a quen foi a súa primeira intérprete co-presentadora das noticias, María Teresa López Muiños. De indultar o exteniente coronel golpista Antonio Tejero. Co tempo foi cambiando a duración e o formato dos adiantos e tamén a identidade dos que os interpretaban para a audiencia con discapacidades auditivas. As Illas Canarias seguen padecendo o temporal. Hoxe continúan os traballos para recuperar o cadáver. A partir de 2009 o cambio foi máis radical. En vez dun pequeno adianto empezouse a facer a versión dun dos informativos habituais da Galega. Primeiro foi o Bos Días e desde hai un ano o Telexornal Mediodía, o que supón unha hora seguida de información accesible que se emite de seguido a partir das 3:30 pola segunda canle e na web da CRTVG. Nos 12 anos que levo, o reto máis difícil foi iniciar o TX1 e en particular o apartado de deportes, porque xa o tema de deportes de por sí é bastante complicado de designar, inda por riba non son unha persona moi deportiva, o sea que facer a traducción de deportes é o reto máis importante que me enfrento todos os días. E ahora mismo é de moita satisfacción que o informativo que temos en lingua de signos é completamente integrado no sentido de que é o mismo informativo exactamente que perciben o resto dos usuarios da CRTVG, da Televisión de Galicia. É un informativo que é de maior audiencia de toda Galicia. A Federación de Asociacións de Persoas Xordas de Galicia impulsou esta eliminación de barreiras na comunicación desde os comenzos da TVG e hoxe segue sendo o seu principal reto. Retos en realidade son moitos, pero o máis importante de todos eles é que o intérprete de lingua de signos este ás 24 horas en ventanilla na emisión que ten a televisión.